Buenas tardes, Juan. Hoxe vouche falar un poquinho do que falamos onte do iTunes, como se poñen as carátulas e eso. Vamos a abrir o programa. Bueno, xa teño aquí, porque ando antes buscando, e xa teño aquí preparado un disco que ten un problema. Como ves, aparece aquí a carátula, pero non aparece aquí. Cando se ocurre isto, que aparezca a carátula aquí neste punto, pero non aparece aquí neste punto, quere dicir que todas as cancións deste álbum non teñen a carátula. Hai algunha que a ten, pero outras que non a teñen, polo tanto non figura aquí como común. A solución é moi sencilla. Buscamos cal é a canción que o ten. Cando vamos marcando estas cancións e cando a canción teña a carátula aparecerá aquí. Entonces vamos vendo, estas non a teñen. Tamén podemos comprobar que non a teñen mirando, facendo isto, mirando o tener información e mirando a ilustración, vemos que está en blanco, non a teñen, verdad? Entonces seguimos hasta que aparezca esta apareció aquí apareció aquí a carátula e polo tanto esta ten a carátula. Seguimos mirando, vemos que as demais, me parece que todas as demais non a teñen, só a ten polo tanto a número esa que está aí ao principio de todo. Aquí tamén hai outra que a ten. Bueno, hai dúas que a teñen, esta a número 16 e creo que era a número 10, verdad? Bueno, en calcara das dúas collemos unha, facemos copiar, seleccionamos todo o disco, todas as cancións do disco, e damos aquí a pegar e asunto solucionado. Agora está traballando un poquinho o programa, copiando e copias en todas. O único que vai pasar agora é que vai haber dúas destas cancións que teñen dúas carátulas, non? Por exemplo, creo que é anterior. Vamos mirar aquí, por exemplo, entonces o único que temos que fazer é eliminar unha. Vamos entón ficar atrás, e había outra, era por aquí, aquí está, esta. Eliminamos outra e listo. Agora xa queda cada unha ca súa carátula. Bueno, isto con relación a cando hai parte que ten carátula e parte que non ten carátula. Outra cousa que che quería comentar é como arrastro eu as carátulas, por exemplo, en esta dos Rolling, que ten unha chima que non teño carátula ningún, non aparece aquí nin aquí, ningún ten carátula. Bueno, e como eso teño organizado de tal maneira que primeiro poño os artistas e despois os títulos dos álbuns e despois aparece a carátula do álbum aquí e, bueno, os títulos das cancións. Para iso eu acorto un pouco o programa, abro o navegador e acorto tamén para que poda arrastrar de un lado para outro, poño ao lado e busco, pois, eso, esta canción que aparece aquí, busco este título deste álbum, busco aquí, a veces utilizo a página AllMusic, pero neste caso como é unha recopilación non o vai a ter fácil. Entón, doille aquí a buscar, bueno, podelle dir Rolling Stone, doille a buscar, doille, bueno, xa aparece aquí, pero o aquí mismo xa, entonces esta é a que pode arrastrar, a que está na página non, pero este sí, directamente selecciona e arrastra para aquí, solto e xa dentro dun momentinho vai aparecer aquí, está traballando aquí, como ves, dentro dun momentinho aparece, xa está colocada a carátula, como ves, moi sencillo, xa podes facer as dúas cousas que comentamos antes. Nada máis, buenas tardes.